Vila García estrea unha nova exposición artística, esta vez da pintora burgalesa afincada na vila Oribe. A obra pode visitarse dende hoxe no Auditorio Municipal. A Concelleira de Cultura destaca os seus cadros vitalistas e ligados á nosa terra. Como vedes, é unha exposición moi colorista, moi vitalista e moi, bueno, pois, pegada ao territorio, con moita paisaxe. Rosario é unha burgalesa afincada en Vila García xa, hai uns cantos anos, bueno, unha exposición figurativa. Eu, o que remarcaría é o colorido, o tema cromático que máis salientaría, e tamén, bueno, pois este amor polo mar, non, que se ve tamén nos seus cadros. Cando Oribe chegou a Galicia, a comunidade vivía o desastre do Prestige, un feito que marcou a carreira artística da pintora. Vine a Galicia, mi primer contacto fue cuando el desastre del Prestige. Como se ve en mi obra, amo mucho la naturaleza, siento preocupación por su deterioro. Intento transmitir un sentido con el colorido pues, agradable y animar a que se cuide la naturaleza, porque no me apetece pintar plásticos y toda esa contaminación. Dentro da súa nova exposición, unha sección de cadros están relacionados co fondo do mar, unha serie inspirada pola súa nova terra, Vila García. Al llegar aquí a Vila García, pues he tomado contacto con el mar un poco más y he hecho una serie de fondos marinos que, a pesar de que no practico el buceo ni lo conozco, pues me lo imagino. Nas súas creacións tamén destacan as cores vivas. Soy muy colorista, o sea, no sé, un poco como tirando al diseño, no esto, porque ya he pintado mucho paisaje, muchos ríos, estuve 2 años por la zona de Orense pintando viñedos, también hice bastantes exposiciones relacionadas con el viñedo y con el medio ambiente. A mostra poderá visitarse de forma gratuita no Auditorio de Vila García dende hoxe ata o 19 de xuño.